As rúas están molladas, esperanzas baleiras que nunca puideron cumplirse. As flores ainda recenden a bellos e irrealizábeis amores que se vieron truncados repentinamente polo estalido de algo moito máis grande. Algo que mudou as melodías en berros e os berros no máis fondo do silencio. Ainda te lembro como se fora onte. O teu recordo sigue vivo na miña testa. Sei que nunca recibirás esta carta, pero a mí sérveme para seguir adiante con máis forza. Para prepararme para o paso que estou a pique se dar. Lembro as túas risas, os versos escapando tímidos pola comisura dos teus beizos. E os teus bicos. Aqueles bicos capaces de disipar calquera dúbida sobre se expoñernos daquel xeito era o correcto. Lembro tamén as tardes, as agachadas, escondéndonos dos nosos pais, anhelando ser libres, nunha maldita vez. Lembraste ti daquel 18 de agosto de 1936, cando nos dixeron que Federico García Lorca fora fusilado a mans dos franquistas. Non puideran silenciar a súa pluma, e silenciaran os balazos. Eu tremín de medo e fuxín de ti. Aínda non mo perdoo. Non me perdoo ter volvido o teu carón, porque sinto que se aquel día te deixase, ti non estarías así agora. Que complicada é a vida para as ovellas negras. Nestes mesmos intres está escrito que eu rematarei igual que a ti. E pregaría a Deus que me salvase se non fose porque ele é o mesmo que me deu a espalda. E non podo evitar pensar que a nosa imposibilidade ven marcada por xente que di actuar no seu nome. Ademais, quen sabe, quizáis o ceo exista e ali poidamos ter unha segunda oportunidade, pero esta vez sen agachadas de ningún tipo. Quérote, amor meu. Quérote berrarei nos catro ventos se fai falta, para que non futuras persoas como a nós poidan berralo do mesmo xeito, porque ser nos mesmos non pode ser ningún pecado. Esta vez non deixarei que me asasinen, non farán comigo o que fixeron contigo. Espérame, que algunha vez chegan tarde.